Ola. Bueno, chula, chula. Este sitio está en Crecente, no lugar de Mandelos. É de fácil acceso, rapidiño de chegar, collendo a carretera Crecente a Cañiza, a chegar a Mandelos, vades encontrar un cruce que pon motocross, non sei que, olvidadesvos dese que queda a dereita, tirades a izquierda e baixades cara ao río. E vades encontrar esta maravilla de entorno. A fervenza chamase Pozo do Inferno. Hai moitísimas fervenzas en Galicia con mote de Pozo do Inferno ou Pozo do Demo. Eu penso que debe ser polo terrorífica que é, sobre todo, o sonido cando os ríos veñen cargados de agua, para un sonido que podía recordar 20 días agora. Cousas do Demo. Eu tiña por aquí uns apuntes, porque claro, un xa vai tamén nunhas edades que empeza a olvidarse as cousas, non? Entonces, vou ver se atopo o nome do río. É un nome desto singular, pero coido que non importa. Logo xa veredes en xoanarcodabella.com máis información do lugar. E eu vou continuar traballando. Por certo, a día de hoxe continúa o frío, e aquí na Cañiza, entre a Cañiza e Crecente, teta duro, e eu xa vos deixo. Ala, ata logo.